Que calor que fai. Sí. Pero tedes calor aquí en Ourense, e con frío, Este verano ainda non empezou, verdad? Sí. Para a visualización do proxecto, entón non ten a definición, o Concello de San Cibrao, temos que facer un novo ramal de entrada á glorieta por aquí, unha maior comunidade para todos os a zona norte da provincia, a Ribeira Sacra, etc. Despois vai ser chegamos á glorieta e executamos tamén un novo ramal de baixada para... Esta obra ten un prazo de execución de 2 anos e, como ben dicía o xefe de servicio, un orzamento de 9,8 millóns de euros en apenas 1 km 600, 9,8 millóns de euros que a Xunta de Galicia inviste, por suposto, nesta provincia e neste concello que beneficia tamén a toda a comarca. Pero estes 9,8 millóns de euros dan conta desta dificultade e complexidade do trazado e da demora que isto supuxo para a súa execución. Por iso hoxe é un día moi importante. Reducirá o tempo da viaxe, acurtando a distancia do percorrido ata A52, pasando de 7 minutos desos 4,6 kilómetros de Benposta a Nacional 525 a pouco máis dun minuto e 1,55 kilómetros de longitude. E tamén, e non menos importante, senón o reforzo na seguridade viaria, pois mellorará a calidade viaria dos nosos veciños e restará tráfico esas dúas rúas tan importantes do concello de Ourense como son Marcelo Macías e a Avenida de Zamora.